imos facer con vos un obradoiro de regueifa. Tens tudo, já escorrei. De repente tu tanto me parou a mismo, volve para Sudamérica, para Papero. De repente la illa de Cuba, cantando con cautela, a estrofa la que cantan, era de viva. Los amigos payadores de cantar nunca terminan, vémonos en Uruguay, en la meta Argentina. Pasaremos por Colombia, igual que en esta tierra, a Isla me encantan. De amor a mundo, con medio europeo brillo, pidamos un fuerte aplauso para Homero Lazarillo. A estrofa que utilizamos para dicirnos cousas entre nós e para dicirnos cousas a vos mesmos, a xente que nos escuta. É unha estrofa de 4, a copla é unha estrofa de 4 versos de 8 sílabas, onde riman os pares, é dicir, segundo e cuarto, e utilizamos uns tipos de rima que hai, asonante e consonante. É dicir, eu teño que chegar aquí, en pouco tempo teño que facer unha estrofa de 4 versos, 8 sílabos, que rimen os pares. Bueno, 4 versos de 8 sílabas, que rimen os pares, e o primeiro que teño que facer é o seguinte, xa que rimen os pares, penso unha rima. A rima teño aquí, e depois teño que ir confeccionando os versos ben medidos. Simplemente cantar a medida da regueifa. Cantarla para qué? Para memorizala. Dende sempre, un regueifeiro ou unha regueifeira nunca se parou a pensar se un verso ten 8 sílabas ou 9. Nos hai anos tampouco, simplemente cantaba, como fixo Iago. E Iago ao cantar, este verso quedou... Vamos a la unha, dúas e dentro. Está
bañando co meu can, e bañouse só no miño. E bañouse só no miño. Fermoso río Cereixo, eu te pido por favor que me enseñe o camiño pra cantar o teu caro. Que bonita! máis antiga que encontrei no meu camiño, como Mauro e o meu Diego, imos ir ao río Miño. Que bo! Fermosa, e no río Cereixo, vendo un peixe pequeno como un bonito esquío. Esquío e queixo. Escoitade. Eu estaba moi tranquila, cerca de aquel camiño, porque estaba xa moi preto do famoso río Miño. Versos vou facer unha poesía. Ya chegou a primavera, as súas flores refresquían. Eu quero ir ao mar e nadar con enerxía. Como veo máis o campo, veña, cando querades. Vamos, como dúas veces. Ya chegou a primavera, e estamos moi contentas, porque xa viu o tempo e cantamos as regueifas. Que bonita. Seguir. Seguir. Vamos. Paseando polo mar, inventando poesías, imos de verso en verso, estamos moi divertidas. Moi ben, a próxima. Hoxe pola mañá cedo, pasei polo río, porque metida na cama eu tiña moito frío. Como falta unha silla para outra música, que sí? Pero moi ben, non podo para ela. Hoxe voume de domiño, e vou pasar polo río, e vou comer chubasqueiro, porque hoxe fai moito frío. Porque hoxe fai moito, porque non sei ler, porque hoxe. Vai, a segunda. Xa chegou a primavera, e vai irse toda a neve, creo que vou de paseo nun rato moi breve. A última faltou de unha sílaba, pero un aplauso para Andrea. Vivo no preto do río, como ainda non é verán, fai bastante frío. Vale. Vivos moito frío. Vai, vamos lá. Ou bañarse no río Miño. No río, no río. Vamos.